Producións Raticonto presenta Seis barbudos, un conto de medo. Un conto de medo? Pois tampouco é para tanto. Vale, pois Produción Raticonto presenta Seis barbudos, un conto de bastante medo. Bastante medo. Está ben, pois Produción Raticonto presenta Seis barbudos. Estás contento? Bueno, algo de medo se que dá. Seis barbudos entraron nunha panadería. O panadeiro caeu co susto. Ai, que golpe! Os clientes estaban aterrorizados. Aqueles barbudos non podían traer nada bo. Queremos 6 barras de pan, dixo un dos seis barbudos. O panadeiro e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que os seis tiveron que peitealas. Despois un despediuse. Marcho, que teño que marchar. E marchou en bicipétalo. ¿É que é un bicipétalo? Sí, eso. Dinos, por favor. Pois é esto, ou esto, ou algo como esto. ¡Ah, vale! Cinco barbudos con 5 barras de pan entraron nunha carnicería. A carniceira desmayouse. Os clientes comenzaron a tremer de medo. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Queremos 5 chourizos, dixo un barbudo. A carniceira e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que tiveron que peitealas. De alí a un pouco, un despediuse. Marcho, que teño que marchar. E marchou en ciclopedal. ¿Qué un ciclopedal? Eso. Primos ver. Por favor. Por favor. Pois esto, ou esto, ou se queres esto. Ah, vale. Catro barbudos, con 4 barras de pan e 4 chourizos, entraron nunha tenda de xoguetes. O dono deixou escapar un grito. Os clientes palideceron. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Dame 4 globos, dixo un dos barbudos. O tendeiro e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que tiveron que peitealas. A continuación un despediuse.
Marcho, que teño que marchar. E marchou en tromponeta. E que é unha tromponeta? Si, eso! Dígnolo! Temos ver! Pois é isto, ou isto, ou algo parecido a isto. Ah, vale! Tres barbudos, con 3 barras de pan, 3 chourizos e 3 globos, entraron nunha tenda de disfraces. O tendeiro quedou mudo, os clientes paralizados. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Dame 3 narices de payaso. Dixo un barbudo. O tendeiro e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que tiveron que peitealas. Acto seguido, un despediuse. Marcho, que teño que marchar. E marchou en aerovasoira. Que é unha aerovasoira? Dinos, por favor! Pois é isto, ou algo como isto. Ah, vale! Dous barbudos, con 2 barras de pan, 2 chourizos, 2 globos e 2 narices de payaso entraron nunha libraría. A libreira púxose en garda. Os clientes botáronse ao lado. Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Queríamos 2 contos. Dixo un dos 2 barbudos. A libreira e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, as barbas dos barbudos acabaron tan espeluzadas que os 2 tiveron que peitealas. Entón un deles despediuse. Marcho, que teño que marchar. E marchou en motocíclope. É que é un motociclope? Sí, eso! Dinos que é! Por favor! Pois é isto, ou algo parecido a isto. Ah, vale! Un barbudo cunha barra de pan, un chourizo, un globo, un nariz de payaso e un conto entrou nunha pastelaría. O pasteleiro non lle quitaba ollo. Os clientes mirábano de arriba a abaixo. Aquel barbudo non podía buscar nada bo. Ponme aí unha torta e 6 candeas. Dixo o barbudo que quedaba. O pasteleiro e os clientes suspiraron aliviados. Pero co aire dos suspiros, a barba do barbudo quedou tan espeluzada que tivo que peiteala. E como ía demasiado cargado para ir en paticiclo, marchou en monibus. É que é un paticiclo? É que é un monibus? Pois isto é un paticiclo e isto é un monibus. Ah, vale! Os 6 barbudos con 6 barras de pan, 5 chourizos, 4 globos, 3 narices de payaso, 2 contos
unha torta de aniversario, aparcaron o seu maletípedo á entrada dunha casoupa moi pobre. Os veciños, que tomaban o fresco fora, pecháronse nas casas. Aqueles barbudos! Ai, aqueles barbudos! Aqueles barbudos non podían buscar nada bo. Unha señora abriu e con moita amabilidade deulles 6 boas tardes. Nino, ao velos, deu un salto de alegría. Acordastes vos barbudos? Exclamou o neno. Aquela tarde Nino pasouno moi ben na festa que lle preparaban os seus amigos. Fartouse de comer pan con chourizo, xogou cos globos ata que explotaron, riu sin parar cos payasos, leu os contos e apagou as 6 candeas da torta, que, por certo, estaba riquísima. Parabéns para ti. E o mellor de todo foi que as barbas dos seus amigos lle facían cósegas cada vez que lle daban un bico.